Ola, bos días, boas tardes, boas noites. Creo que se me debe de escoitar ben. É que hai moito sonido da fervenza. Estou na fervenza da Cérveda. Isto queda en Escuadro, Silleda. E por que é aquí? Porque un seguidor me dixo: oye, quero un sitio pouco visto, tranquilo, e que me recomendas? E a mí, naquel momento, ocorreuse dicir: vai a fervenza da Cérveda. E para que teña unha idea, pois aquí está. Creo que está posicionada, alguén a posicionou en Google. É un sitio realmente espectacular, é unha caída de uns 14 ou 15 metros e abaixo esta poza, e sobre todo a cantidade de centos reais que hai polo camiño. Bueno, camiño entre comillas, porque a non ser un sitio moi concurrido, pois tamén está bastante perdido. E bueno, hai que pisar na vegetación, pero o sitio paga a pena. Eu estuve en varias ocasións, creo que tomaron un plano destas paredes de rocha cheas de musgo, un musgo que ten unha capa gorda, e que según a estación do ano varía de color. Ahora está da sensación de máis morto, pero se ven un día de chuva, isto xa a visión é totalmente diferente. Bueno, decir que de inverno, donde estou sentado, por aquí abaixo, pasa auga. Agora estamos de verán, xa o río leva pouca agua, pero bueno, eu considero que a mellor época para mirar as fervenzas é agora, na primavera, porque de inverno, bueno, pois hai que ter moito cuidado, é máis peligroso, resbaladizo, pero os máis aventureros con precaución, sin tolear de inverno, este salto é guapo. A Cérveda, no lugar da Círveda, parroquia de Escuadro, en Silleda. Por aí, aparte, hai uns sitios máis espectaculares tamén para disfrutar aí, duns muiños, e dunha iglesia do románico que ten Escuadro impresionante. Paga a pena o lugar. Hasta logo!